Moitos son os movementos políticos que se están a dar nas últimas semanas de cara ás eleccións europeas de maio. Esta mesma fin de semana, Compromiso por Galicia decidía co 69% dos votos sumarse á candidatura de PNV, CIU e Coalición Canaria. O BNG celebraba esta fin de semana unha xornada de debate baixo a lenda "A Unión Europea non é a solución, é o problema". Un encontro dirixido a sentar as bases do discurso da organización nacionalista de cara ás eleccións. O BNG xa ten tomada a decisión de articular un acordo coas organizacións da esquerda soberanista galega e, posteriormente, coaligarse con vascos e cataláns, debido á circunscripción estatal destes comicios. Pola súa banda, a Nova, sumida nunha crise derivada de Ague, decidirá en referendo a finais de febreiro polo conxunto da militancia as alianzas que conformará. Neste momento, existen basicamente dúas posibilidades: ben que se sume ao acordo de soberanistas galegos, vascos e cataláns, ou ben ao frente impulsado por Izquierda Unida ou Podemos. Algunhas destas alianzas estaban pendentes da decisión de Esquerra Republicana. Finalmente, a semana pasada descartaban a coalición con CIU, unha posibilidade aberta no seu momento debido ao calendario soberanista catalán. Non entanto, a pesar da disposición de Bildu ou BNG á coalición, Esquerra non tomara unha decisión definitiva até o 1 de febreiro. Habería algunha posibilidade tamén de que buscara unha candidatura dos países cataláns con Compromís do País Valencià ou o Partido Socialista de Mallorca. Pola súa banda, as CUP son outras das organizacións que aínda non tomaron unha decisión. No ámbito da esquerda española, xurdía a iniciativa Podemos, liderada por Pablo Iglesias, profesor da Universidade Complutense de Madrid e presentador da tertulia política La Tuerca. Esta iniciativa conta de entrada co impulso dos intelectuais nucleados por volta da tertulia, como Juan Carlos Monedero ou Íñigo Errejón e a organización extendida de Izquierda Unida, Izquierda Anticapitalista. Contan xa con 70.000 avais conseguidos a través da rede e a creación de círculos que se suman á iniciativa. En primeira instancia, semella un contratempo na folla de ruta de Izquierda Unida, que ven sumarse a implosión de Suma, la gente primero, unha plataforma que pretendía agrupar a colectivos e organizacións do ámbito da esquerda. Con todo, e máis alá das alianzas posíveis con Podemos ou organizacións como a Nova, as enquisas apuntan a unha subida electoral forte no medio da crise do bipartidismo español. PSOE e o PP afrontan as eleccións europeas nun momento de mínimos históricos en apoio electoral. O PSOE, baixo o liderado de Rubalcaba, semella non levantar o voo. Aínda así, podría superar en intención de voto ao Partido Popular, segundo unha enquisa recente de Metroscopia para o diario El País. O PP, que sufre un forte desgaste como consecuencia da acción de goberno, ve como as augas da ala dereita do partido baixan moi caldeadas. A política estatal frente ao proceso de paz en Euskal Herria, o referendo catalán, a persistencia da crise económica ou a crise institucional son o caldo de cultivo que está por trás das tensións. É neste contexto no que xurde Vox, partido unionista de extrema dereita liderado por Santiago Abascal e Ortega Lara. Neste caldo de desafección cara ao bipartidismo é do que pretenden tamén tirar rédito UPyD de Rosa Díez ou Ciudadanos, a nova aposta estatal de Ciutadáns, o partido de Albert Rivera. O escenario político, en definitiva, aínda mantén incertezas nas alianzas, mais a ninguén se lle escape a importancia do proceso electoral no seo da crise institucional e territorial que vive o Estado español.